Preto de 200 escolares de Boiro e a Pobra participaron na clausura dunha nova edición de Ludieduca. A xornada incluíu exhibicións dos principais servizos de emerxencia e seguridade. Unha mañá de festa en Boiro para case 200 escolares que participaron na clausura da 14ª edición do programa Ludieduca, unha iniciativa de educación en valores promovida por Gealsa e a Cruz Vermella. Os nenos e nenas de terceiro de primaria de todos os colexios de Boiro e a Pobra do Caramiñal puideron coñecer de primeira man o traballo dos servizos de emerxencia. Hoxe clausuramos o ano escolar con este proxecto Ludieduca que está financiado por Gealsa. É un proxecto de educación en valores que se imparte aos nenos de terceiro de primaria dos coles de Boiro e da Pobra do Caramiñal. Protección Civil, Policía Local, Garda Civil e Bombeiros realizaron exhibicións coas que os pequenos se familiarizaron cos medios e funcións destes profesionais. É un proxecto que xa levamos con el 14, este é o ano número 14, antes decía 13, 14, vale, bueno, esperamos continuar. Hoxe fixemos pois, unha exposición de medios onde, bueno, temos aquí a Garda Civil, temos a Protección Civil, bombeiros, diversos departamentos da Guardia Civil, está o helicóptero, está a Seprona, está a Guardia Civil de Tráfico, temos varios para que os pequenos teñan un pouquiño de conciencia do tema de emergencias prácticamente en todo o conxunto. Dende Gealsa quixeron mostrar o compromiso firme que manteñen ante este tipo de iniciativas. Coa Cruz Vermella levan colaborando dende 2012 para que nenos e nenas poidan recibir unha educación práctica e divertida respecto a valores esenciais como a cooperación ou a igualdade. Esta actividade deste año de fin de curso é ese perfecto exemplo de un aprendizaje útil para a vida. Van a aprender como mantener la calma en situaciones de emergencia, saber pedir ayuda, conocer el 112 y, sobre todo, valorar y respetar todos estos organismos que trabajan para nosotros, para mantener nuestra protección. Para Gealsa, apoyar este proyecto es invertir en una sociedad más preparada, más solidaria y más humana. O Concello de Boiro apoiou esta iniciativa que, dende hai 14 anos, busca fomentar unha sociedade máis solidaria e inclusiva a través da educación en valores. Nos estamos encantados de poder colaborar e poñer ese graniño de area e, sobre todo, na importancia dos valores para a vida que lle enseñan dende Cruz Vermella. Hoxe teñen unha actividade moi especial que eu creo que lles vai a encantar, a parte de divertirse e de poder achegarse aos corpos de seguridade que hoxe están aquí representados todos e poder velos dunha maneira cercana. Pois eu creo que van a aprender e, por que non, algún deles igual pois lle interesa nun futuro, por que non, ser Guardia Civil, Policía Local ou mismo bombeiro. A festa de clausura de Ludieduca consolida un proxecto educativo que combina valores, cidadanía e seguridade cunha experiencia directa para os máis novos.